Boa noite, señor director. Trasar de Carballo, un aplauso grande para lá. Están os carballos de moda, Sí, sí, sí. Así que hai que presumir de Carballedo e de estas áreas. Sí, sí, sí. E tamén está de moda abrir Cuidado. debates. Oye, que hai lío, Porque ollo, Que pasou? Anxo, Que pasou? Atende, atende. porque hubo moito debate. Despois de que tú nos deches unha explicación sobre a orixe da palabra Sí, tanxugueira, xa sabemos do que falamos, pois abríronse uns cantos debates en toda Galicia. E a redacción do programa chegaron unos dúas explicacións máis que lle encontramos sentido. Ah, pois a ver, porque Que eu... dixeches que era Teixugo, que era Que un lugar de Teixugo, Teixugo. claro. Onde hai teixugos, porcos teixos. Porcos teixos. Ese animal. É unha tenxugueira. Exactamente. Por derivación, estas cosas. Agora que a min tanxugueira. a nosa lingua é tan rica que todos os días me sorprende. Nunca me deito sen saber polo menos dúas palabras novas. Pois mira, A ver mira. logo con que me sorprende. Mira, hoxe. Iso é porque vemos Chegounos predispostos. algo aí, mira. Pois chegaron nos dúas opcións, como xa che dixen. Nalgúns lugares en Galicia dicen que se lle chamaba tanxugueira ás vacas que traballaban as dúas mans. Ah, moi interesante. Pois eso non o coñecía nin ben nos dicionarios, pero aí, claro, temos que pensar no xugo das vacas. Vostede que é nova sabe o que é andar unha vaca ás dúas mans? Os iba a preguntar, o que quer dicir traballar as dúas mans? A ver, A ver, polo que ali de menos, Filgueira seguro que sí. na miña zoa é pois a forma de, pois hai vacas que solamente funcionan ca man dereita e outras ca man esquerda. Xustamente. Pero hai vacas que funcionan ca Claro, dúas mans. se seas Que a faz funcionan, hai de a andar pola man esquerda, Que logo non obedecen, pode andar pola dereita. Vale. Pero di a miña tía Lina que hai un refrán que andar as dúas maus como a vaca do pobre. Sí. Porque o pobre ten pouquiñas vacas e ten que aprendelas a andar As todo. dúas, O rico as non dúas. porque ten moitas. Vale, o sea que esa foi unha delas. Vale. Esa foi Chegou, unha... chegou a... E E había outra máis. chegou outra máis. Porque noutros lugares din que se lle chamaba tanxugueira a parte de atrás da xugueira. E citan textualmente: ponlle un pouco de graxas en salar na tanxugueira a esa vaca que se lle vai encetar. Ah, pois tampouco coñecía esta. E tamén ten que ver co xugo. De xugo sai a xugueira, que é onde apoia o xugo e onde se enceta ás veces. Señala que así, ensinando na corpo da besta. Aquí atrás. Esta é a xugueira A onde xugueira. e aí- E tamén se lle pode chamar ás veces ás persoas, que tamén se di Ai, doi má a xugueira. Non sei como estou da xugueira. Ah, iso non sabía. Está ben, Que as persoas tamén Pero terán que os dicionarios anotar estas dúas Ir adoptando e esta podemos nomear a eses dous falantes Sí. alumnos de honra da nosa escola. Sí, porque os dicionarios e as linguas son algo vivo. Por Claro, tanto, precisamente, termos que se van precisamente. incorporando. Por iso é tan importante Eso a é moi fala. bueno. Non só o escribir a fala, porque é onde está o xenio da lingua, o cerne. Que lindo. Pois mira que aprendimos, aparte do teixugo que nos falou outro día, o das vacas, o da xungueira, moi ben, moi ben. Están dando show, A ver, temos chamada telefónica. Hola, boa noite. Boas noites. Boa noite. Como te chamas, amigo? De onde estás? Eu chamo Meri, que chamo de Sondarro, a Vizcaya. Hombre, un saludo para lá, veña. A ver, de que queres que nos disfracemos aquí? Tanxugueiras. Moi ben, Moi tanxugueira. ben. Igual aparecemos de Teixugo esta semana que ven, non por aquí. Moitas gracias, Tende Vizcaya. Moitas gracias, moi amable. Bueno, dice que vas disfrazar. Pois ainda non pensei. Ainda non tes Teño que idea. lle preguntar ao neto, que me diga o neto. É seguro que apunta aí algo. Ai. Si non xa sabes aquí, non sei de que vai, non sei se iremos de Se COVID dijimos por de o tanxugueiras, momento. faltanos unha, así que estás Bueno, invitado. preparamos la clase, hoxe Sí, vamos, sí. moi divertida, Hoxe É imos, moi divertida. claro, É imos moi falar divertida. de... Bueno, a verdade é como sempre, porque pasamos moi ben con Anxo Guerra e aprendemos moito, que tamén é do que se está, aprender a divertirnos. Vamos a bailar coa Marbella, que é outra das cousas que nos prestan o programa. Estamos acompañados pola Marbella, grandes orquestas da nosa terra. Prepárense para ver o que Trixa se foi buscar as aforas do plató. Co frío que vai, pero isto ven dentro dun momento. Como non está Trixa, pero igual, bueno, igual non é, que mellor que este, claro, pero vamos ver como está o resultado do disfraz de entroido para a vindeira semana aquí no lugar. Vai de diante Covid e vacina, sigue o de mucha enucha e en terceiro lugar o disfraz das tanxugueiras. O sea que neste momento, segundo o público que vota por teléfono, por Twitter, por Facebook, por todas as redes sociais e polas redes de pesca, aquí votamos por todos os lados, pois en principio Covid. Anxo Guerra, boas noites. Pois boas noites. Oye, un aplauso para Fátima Pego, Esther Estevez, Hola, Volve que tal? Isabela e Mais Lauren. Pero, señor director, eu creo que hoxe hai un erro. Pode Porque haber se moitos. está aquí
quen máis sabe de galego, Esther Estevez, tería que ser ela a profesora e sentarme no seu sitio, non lle parece? Duelo de titanes. Hai que ir acabando, pois imite que eu sou a que máis sabe. Bueno, unha cousa tamén, antes de empezar a clase, non se mova porque é moi divertida, vamos nos reír moito. Fátima Pego esta noite está aquí porque vai cantar en galego a canción que vai representar a televisión española en o Festival de Eurovisión. Certo, O correcto. Slow Mo de Chanel, pero en galego. Efectivamente. Pero con letra dun Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil. É dicir, non é calquera xunta letra. Case nada. Cuidadín, Premio Nacional, Ledicia Costas, que vai estar tamén con nos aquí esta noite. Así que non o perdan. Fátima Pega e Ledicia Costas. Bueno, Anxo, veña, hoxe de que vamos? Pois hoxe imos falar dos topónimos. Miren, alá no ano 81 estaba eu no servicio militar facendo ali en regulares en Ceuta e chamoume o sarxento La Hostia e díxome, a ver, gallego, tú onde eres? E dixenlle, pois eu son de Lugo. Ai, Lugo, bueno, eu son ali do lado da baixo da provincia da zona de Chantada. Entonces Chantada, bueno, é que realmente eu son do concello do lado, de Carballedo. E Carballedo, sí, son de Cartelos. Entonces, cuántas casas hai en Cartelos? Bueno, en Cartelos non hai casas porque é a parroquia. Eu son de Trasar de Carballo. E díxome el, a ver, guerra, la hostia, pero por que los gallegos sempre decís que sois del pueblo de al lado? Claro. Porque temos que aclarar. Un supoñer, estou eu falando cun que é, que sei, o do Outeiro. E para lle decir que vivín na Cervela, teño que lle decir, eu vivín na Cervela, ali no Incio, entre Sarria e Monforte, sabes, onde hai ali uns danzantes famosos. E entón ele xa se aclara, pero quen non me aclara son eu, porque Outeiro, segundo o Instituto Galego de Estatística, hai máis de 450 en Galicia. E vostede sabe cantas parroquias temos? Pois sei que a 3.771. Guau, Pero o que é lugares que vostede a coñecer moito, que patea moito Galicia, pois lugares, e se habitados e non habitados, hai poucos. 31.000. Acollante, Estos de tres casas. Sí, tres casas, de dúas. Por iso hoxe imos falar dos nomes deses lugares, dos topónimos. Mais ben da súa orixe e significado. Pero tranquilos que non falamos dos 31.000, porque necesitaríamos outros 30 anos de luar. Apunta que vamos camiño. Apunta que vamos camiño. Muy bien pensado, Está moi boa idea. A ver, empezamos por Lauren, parece que ben, profe. Sí, empezamos Veña. hoxe polo doutor. De acordo. E ademais seguimos empezar pola cidade fermosa na que eu vivo, e que lle aproveito para lle preguntar ao doutor se vostede algunha vez foi por Pontevedra, doutor. Coido que sí, coido que estiven ali a pasearen, por unha rúa que está con luces azuis. Estiven así. Foi de Peregrín. De Peregrín. Co meu bastón, o meu caxato. Vamos ver a pregunta, Pois a ver a pregunta logo, a ver que pregunta é. A ver, a pregunta do profe para Lauren, que vai de alumno. Lauren de Ora Pontevedra. Na pantalla vai sobre Pontevedra. Ten que aparecer aí a pregunta. Con paciencia, Si non, Sí. Vamos preguntar que disfraz vai de primeiro, Se non lembramos que cando veña... Aí está. Aquí temos. Pontevedra podes significar unha destas dúas cousas, doutor. Ponte de pedra ou ponte bella. A vostede cal lle parece? Bueno, é que eu estudiei cardioloxía, polo tanto estudei latín, Claro. Pois eu creo que debe de ser ponte bella, porque mirado latín de ponte en algo. Pois di moi ben, doutor, claro que sí, ainda se lle acorda o seu latinciño, moi claro ben. que sí. Rosa Claro, Rosae, ben do latín vétera, e o latín vétera significa vello, antigo. Témolo en vello, vedraio. Un vello vedraio é un vello moi vello. Bello. Polo tanto, Ponte Bella é Pontevedra, Ponte Antiga. É o contrario da que hai un Lugo a Ponte Nova. Efectivamente. Todo ao contrario. Hoxe xa saben que os nomes teñen que ser en galego, que é o nome oficial. Antes dábase moito por traducilos, e traducíanse uns enteiros, outros a medias, outros nada. Porque, por exemplo, a Ponte Nova díxose moito Puente Nuevo, pero nunca se dixo por Pontevedra Puente Viejo. Non, claro. E o Ponte Areas decíase Puente Areas, pero por que non Puente Arenas? E aquí moi cerca temos a Ponte Pedriña, un nome precioso. Ponte Pedriña esa sí é de pedra, pero
Polo menos nunca se dixo Puente Piedrecita, que sería a subtraducción. Podía ser. Cando... Con esto dos nomes, cando eu era neno, tiñamos ali un xogo que era... Un decía, e ti onde és? E outro respondíalle, a ti que che importa a barriga torta, vai cajar a horta. Está moi ben, Queres facer Aprenda que... unha pregunta Eu quería facer unha para subir pregunta. nota? Pero Pregunta Quería clara para facer subir unha nota, para pregunta, subir entón- nota. Non sexa breve porque teñen que intervir. Sí, de onde ven Boi Morto? Porque pasei outro día por ali e dixen, non é posible. E dixen, que é Boi Morto? Se Será- pregunta que non se me ocurre porque... Será boi muerto? Nunca se dixo tampouco. Pois mira, é moi bonito, porque en Boi Morto hai outros dous povos que son Boído, por exemplo, Boi Morto, Boído, Boimil, e hai unha lenda que os explica os tres. Parece que viña un señor con moitos bois. E dixo a xente, 1000, Boimil, e aí quedou Boimil. E de pronto escapou un dos bois, Boído, Boído. Foron polo boi e non o deron traído e mataron-no. E ali onde morreu, Boi Morto. Como é a toponimia, A verdade, moi ben. Os lingüistas, doutor, os lingüistas din que non. Que Boi Morto, que é unha palabra moi antiga que significará algo así como vado, sitio para cruzar, vado morto, vado destruído. E outro lingüista di que se cadra tamén significa un sitio que hai moitas pedras. E hai algún que di que non hai que descartar que antigamente houbera unha peneda que tuvera así a forma dun boi deitado. E de por aí se lle podería chamar. Hai moitas teorías e todas moi bonitas. Todas A son min bonitas, claro. A lenda encántame. Home, claro, sí, está moi ben. Pero a ver, outro alumno. Temos agora aquí a Sabela. A ver que palabriña nos... Eu creo que nos van traer. Para ben, a ver se nos poñen o sitio onde estamos. Ai, A ver, Está na pantalla e a ver Pois que sí. aparece. Mira. Montouto. Aquí estamos en Montouto. E que será Montouto? Monte doutro ou Monte Alto? Montouto, Monte doutro. Pois, a ver, eu cando moito por aí de negocio, sempre Sí. buscando por moitos sitios, eu digo, se o outeiro normalmente son altos, porque están alo no alto, pois será de monte outo, monte alto, digo eu, non sei, Por como ando eu, Que bo alumnado me escolleu ese señor director. Cae de caixón, Atinan todo, Atinan todo. Ai, non, Pois este home... Perdón, profesor. Pois este Estou home... ben, estou fantásticamente. Non Perdón. pasou nada. Estou vivo, non estou morto. Xa che vi, xa. Perdón. Perdón, profe. Ainda queda programa. Oh, ainda queda. Si mandalo para casa xa porque Sí, non acaba sí. enteiro. Sí. Non acaba enteiro. Non, pero non nos mandes antes, quero facer unha pregunta eu. Vale, perdón. No, pero Sabela. ainda teño que acabar de explicar. Ai, bueno, pues explica. Despois vai má preguntiña, Estábamos porque en Montouto. dixamos que realmente Montouto. Montouto é Monte Alto. Hai moitos sitios en Galicia que significan monte, a que teñen a palabra monte. Por exemplo, Monte Roso, Monte erosionado. Ou tamén ali en Pontevedra temos Monte Porreiro, un monte onde hai moitos porros, pero porros plantas. Allos porros. Allos porros, sí. Allos porros, claro. Que hai o porro? Ou tamén temos a fermosa vila, señor doutor, a fermosa vila de Monforte. Monforte, monte fortificado. Ali está o castelo na cima. E de Monforte era o cura don Ernesto, que coñecín eu. O cura don Ernesto negouse ao cambio da hora. E logo decía na misa: la misa del domingo será como siempre a las 12 por mi reloj. E a xente xa entendía. Pero ten que preguntar ali a Sabela. A un sitio que vou moito, porque teño ali varios locales. Sí, sí. Gustaríame saber que significa, home, Corcubión. Corcubión é moi complicado. O Corcubión, así neste momento, non lle podo decir. Pero mire, ei mirar que o profesor Gonzalo Navaza publicou un estudo na Real Academia Galega no que explica os nomes de todos os concellos da provincia da Coruña. Pero non lle prometo nada, porque de moitos di que son palabras antigas, anteriores aos romanos, e que non se sabe o significado. Pero ao lado do Corcubión sabe vostede que está Fisterra. Claro, E esa si é, non fai falta mirar nada. Fisterra, que así se di en galego.
xa se decía, xa hai documentos no século XIV, na que aparece Fisterra, é o latín fines terrae, fin da terra, porque os romanos pensaban que aquí se acababa o mundo. E volvendo ao seu Corcubión, non hai moito que paseo por Corcubión, entramos Vitoria e máis un café ali a tomar algo, e acercouse un señor. Oiga, jefe, dispensando non se moleste, pero usted non será o maestro do luar. Bueno, pois serei. E dixe, usted conta moitos contos, pero que non sabe este. Pois dígame logo, home, dígame. Papá, o Manolito, o fillo do médico, di que os nenos veñen de París. Ai, neno, esos son chos dos pobres, os dos ricos, perdón, que os pobres temos que fabricalos nós na casa. Claro. De Corcubión. De Corcubión. Sábado para Corcubión. A ver agora para Fátima. A ver, tócame a min. A cidade cerca do seu Bastavales. Ai, pois sí. A grande cidade, a nosa fermosa cidade, que nos van poñer agora aí rapidamente. A ver. Compostela. Compostela pode ser suposto, é dicir, que había ali un campo de estrelas, ou é unha palabra que non sabemos o seu significado de orixe descoñecida. Que opina vostede, Fátima? Pois eu opino, tenme toda a pinta de que vai estar relacionado co campo de estrelas, non? Pois doulla por verdadeira. Bueno. Pero teño que lle explicar algo máis. A ver. Durante moito tempo, sí, pensouse e decíase nos libros que Compostela viña do latín campus stellae, que significa campo de estrelas, que foi o campo no que apareceu o corpo do apóstolo. Pero os lingüistas din que non. Din que Compostela é unha palabra latina que ven de composta. Temos o verbo compoñer, e de compoñer composta, e logo Compostela. É dicir, que é unha palabra latina e galega, pero o que non está xa todos de acordo é por que se lle chama así a ese sitio. Hai varias teorías. Unha di que Composta é de composta, ben feita, bonita, é dicir, que sería un sitio bonito. Outra que é todo ao contrario, que Composta ten que ver con compost, con descomposición, e sería que ali había un cemiterio. Pero tamén hai quen di que pode ser que ven de compoñer, composta, de facer obras. É dicir, que estarían facendo a catedral ou algo por aí. Ainda siguen agora. Ainda siguen. Sí, ainda sigue Non Compostela. acabaron, Non acabaron ainda, Non acabaron. Andan por concheiros agora. Andan aí andan, Por logo a ser esa. A ser esa. Andan por concheiros. E fágame agora, tamén verdade? vostede unha pregunta. Subir notas, sí. Claro, é que se non dou moi boas notas aquí, o señor director tírame das orellas. Nada, pois a ver, a miña pregunta vai, xa que falamos de Compostela, que agora mesmo é o centro neurálxico cultural de todo o mundo, de onde ven o do Xacobeo? Esa palabra, onde ven? Pois mire, todo está na palabra latina Jacobus, nome de persoa. De Jacobus temos Xacobe, pero de Jacobus collemos a primeira parte, Jaco, e temos Iago. E a Iago poñémoslle o santo por diante, Santiago. Santiago. Mesmo hai quen lle volve sacar, os portugueses volvenlle sacar o San e queda Tiago. Así que Tiago, Iago, Santiago, Xacobe é todo o mesmo nome latino. Por eso falamos do Xacobeo para Santiago. Pero hai máis, porque Jacobus tamén se decía con M, Jacobus, a mesma palabra. E de Jacobus temos un nome que non abunda moito, pero que existe en galego, Xácome, pero tamén temos outro máis común, Xaime. Xaime e Jaime, ou Jauma, ou James. Eu coñecín un médico, perdón, no médico non, sí, é médico, James, farmacéutico, era farmacéutico, chamábase Don Jaime. James Rose, que tamén é pianista. E foi unha vez a bonito. Londres e, como era un pándeco, cando volveu de Londres, decía que lle gustaba moito que lle chamasen Don James. Don James. Era tan pándeco que cando iba a comer a unha casa, comía ben, ao sair decíalle sor da casa: gracias a Dios e aos vosos labores, as nosas barrigas parecen tambores. Era un poeta. Don James. Don James. Muy ben, Esther, quedas ti. Temos agora. A ver, Pero agora realmente hoxe nesta clase tamén temos que, como fixo vostede ao principio, homenaxear, e a seguinte palabra ten que ser do Morrazo. Porque hoxe hai moita xente, moitas familias que o están pasando moi mal, e nós queremos desde esta clase mandarlles o agarimo, mandarlles todo o noso cariño,
o poeta galego Manuel Antonio, que era o poeta do mar, cantoulle moito ao mar, e decía que, como era, a auga toda dos océanos ensumiuse nunha bágoa. Todo é tristura, tristeza. Está Marín aí nas pantallas, está Marín nos corazóns. Vamos entón, Esther Estévez. A ver, entón... Por iso, con Marín e para Marín, con Esther Estévez, vai nos decir que será Marín. As terras dun señor chamado Marinus ou un mar pequeno que ali arría. É difícil, Pégame máis terras de Marinos. Claro. Pégame máis. E tamén a Tina. Os xernotas, claro, pensen vostedes, miren, en Chantada hai un marín, non hai mar. Porto Marín, tampouco hai mar. Polo tanto, é o que ela dixo. Había moitos, Vila Marini, é dicir, había moitos sitios que se lles puxo o nome do señor que era o dono da casa ou das terras. E así temos Marín, as terras de Marinus. E temos Lalín, que non é un sitio onde hai moita lá, senón as terras do señor Lalinus. E temos Melide, que non é un sitio onde hai moito mel, senón as posesións do señor Melitus. E Nigrán, hai quen di que Nigrán é un sitio que tan malo que non dá nin gran. Non. Nigrán son as terras do señor Níger. E o meu trasar, o profesor Ferro Ruibal, que vostede coñece, foi o que me dixo e escribiu que había un señor xa no século XII que se chamaba Trasarius. E o tal Trasarius tiña unhas posesións nun sitio que debía haber carballos porque lle puxo Trasar de Carballo. Pero ao lado, a 1 kilómetro, tiña outras terras e debía haber moitos sabugueiros porque é Trasar de Sabugueiro. Pero fíxense, todos son nomes de homes. As mulleres raramente. Algúna hai. Por exemplo, a Cervela, da que falei antes. Cervela é nome de muller. Di o que foi o meu profesor, don Nicandro Ares. E Cervela é un diminutivo de cerva, é dicir, que se a unha moza lle chamaban Cervela sería porque era bonita como unha cerva nova. Esther Estévez quere preguntarlle algo, Anxo. Pregunte. Pois eu vouche preguntar polo topónimo así máis curioso, así máis anedótico. Hai moitos. Por exemplo, paso moitas veces por un sitio que se chama Cerdedo. E Cerdedo, como vostedes pensan, non ten nada que ver con cerdos. Cerdedo é do latín quercus carballo. Polo tanto, Cerdedo é exactamente o mesmo ca Carballedo, ou ca Carballo, ou mesmo Carballiño, que tamén, falando das traducións, traduciron por Carballino. E non, ou é Roblecito, ou Carballiño. Isto das traducións está moito de moda, que xa falouse moito aquí de Sanjenjo. Sanjenjo non é nada. Ou é San Ginés, ou é San Xenxo. Ao lado está Porto Novo, e curiosamente nunca lles deu por decir Puerto Joven. Paseando do Puerto Joven a San Genjo. Debería que ser, se traducimos todo. É que isto das traducións hai é increíble. Ali, cerca da Coruña, da súa terra, hai un sitio que lle din Aciadama. Outro sitio que non é nada. Porque Aciadama realmente é, en galego, acea de ama. Acea significa muiño de ría. E ama era o nome que tiña a ría do Burgo. Polo tanto, ou ben decimos a cea de ama, ou decimos que sería o molino de la ría, que sería a súa traducción. Tamén coñecen que é moi famoso aquel que duns oleiros que se chama Niño da Guía, e traduciron como se fora un niño Jesús, el niño de la guía. Claro, é o niño onde pon os ovos, unha águia. Pero eu non quería rematar sen volverlle preguntar hoxe a nosa convidada Esther, porque ademais están falando de Verín, e ela é de Verín, que significará, donde virá a palabra Verín? Verín. Pois creo que van os tiros polo mesmo que Marín. Polo mesmo que antes, a ver. Terra de Verinus. Pois justamente. Do señor Verinus, ou algo así. Terra de Verinus, dun señor que se chamaba Verinus. Mira, que aprendemos. Todo... A ver, vostede dígame a ver que tal me sai. Volvo a repetir, volvo a decir, terra... Do señor Verinus. Digo, chueu. Que tal me sai? Pois agora, señor director, se me permite, podíamos facer unha prova. Veña. A ver, que ela nos diga, digo chueu, como di ela, así con ese salero, e logo, a de tres repetimos nós todos, e ao público e aos das casas o digo chueu. A ver, como non sai? Moi ben. Sale. A ver.
Digo cho eu. 1, 2, 3. Digo yo. Aí queda ese remate da clase do gran mestre Anxo Guerra. A verdade é que está a historia da nosa terra na lingua, Sí, sí. Cosas Entón, ben lindas. entón Galicia, Galicia é de Galloso, Gallina. non? Sí, sí, sí. Justamente, son as posesións do As señor posesións Galloso. de Galloso, non? Isto é. Xa falaremos logo, entón. Bueno, decía ao principio que Trixa... non o entendín. Mira, Trixa non estaba na clase porque marchou fora do plató. Co friaxe que vai, Sí, sí, Pero foi unha porque hai algo tan bonito que nos vai traer aquí dentro do plató que a ver si está preparada. Trixa, adiante. Hola.